Quero primeiro felicitar aos servizos informáticos das tres universidades. Neste momento estamos na de Santiago, pero mañá farase en Coruña e en Vigo tamén nos informan que está funcionando, que está organizado deste, dun xeito pois, moi semellante. Non? Cando se plantexou esta medida, o que queríamos de algún xeito que fose fácil de aplicar e que non supuñese ningún tipo de atranco ou ningún tipo de problema, tanto para os estudiantes, os que se van a matricular, como para as propias universidades. Non? Dende o primeiro momento levamos tempo traballando cos servicios técnicos e informáticos das diferentes universidades e, bueno, se articulou un procedimento pois, moi sencillo, moi fácil de facer e moi intuitivo, co cual hoxe estamos facendo un recoñecemento para ver se funciona, non? Un testeo do sistema. Mañá, se non mal recordo, xa se farán os primeiros chamamentos e pasado mércores se comenzarán a formalizar as matrículas, co cual, pois esta medida, que é unha medida, é a primeira vez que se fai, non só en Galicia, senón no conxunto de España, cos alumnos de primeiro, pois teñen a matrícula gratuita, pois se vai ver xa de algún xeito materializada, de un xeito moi sencillo e moi fácil, non? Como dixemos sempre, este era un compromiso que se puxo en marcha no seu momento, que se adoptou no seu momento e, obviamente, se está cumprindo co mesmo, coa axuda inestimable das universidades e o que queremos é que xa, de xeito inmediato, os alumnos este ano de primeiro, a través da plataforma, o fagan e tamén os do resto dos cursos, pois tamén poidan acceder á matrícula gratuita en función do porcentaxe que teñen aprobados en base ás diferentes titulacións. Co cual é un compromiso que nos xundeu no seu momento. As universidades, por suposto, non van a perder ni un só euro dos seus ingresos, senón que este ingreso pois está complementado ou está aportado por a Xunta de Galicia. Ahora as universidades, cando rematen as matrículas, terán que agregar todas as bonificacións que se fan en base a esta medida, nos lo remitirán á Xunta de Galicia e a Xunta de Galicia pode transferirán os diñeiros en base pois ás matrículas que teñan. Creo que pois, estudiantes galegos é unha boa nova no sentido de que van ser ata o momento os únicos en España que poidan comenzar nas escolas infantiles e remantar unha titulación, un grado universitario dentro do sistema educativo público de xeito gratuito, obviamente, mantendo tamén a cultura do esforzo e un número mínimo de créditos e a verdade, bueno, sempre hai un pouco de medo cando hai estas cousas de que funcione, non? Ao ser a primeira vez, pero afortunadamente acabamos de ver que funciona e eu felicito, xa digo, remato como comecei, felicito pois aos servizos informáticos das diferentes universidades, tamén neste caso da Secretaría Xeral de Universidades, por articular un sistema moi fácil, moi intuitivo e que vai posibilitar que funcione a partir do mércores sin ningún tipo de problemas. Eso esperamos todos.